Por exemplo, para coñecer o noso clima ao longo da historia, hai endemismos como o Carballo Anano. Falamos ademais dun lugar emblemático para a nosa historia, toda unha serra, fíxense, atravesada por un camiño real e de arrieiros que conectaba a Ponferrada co interior galego. É un camiño que conserva pegadas como portádegos, ventas e carreiros, algúns xa destruídos inevitablemente. Temos, por suposto, mámoas, algunha delas xa tamén destruída, prácticamente destruída, neveiros, unha capela, en fin, atopámonos nunha paraxe que dende ela podemos ver a Cova de Irós, un elemento tamén esencial en toda a historia europea, non só para o noso país. Podemos ver Fonsagrada, podemos ver todo un montón de paisaxe interior. Estamos nunha zona, pois, que nun espazo central que nos permite ubicarnos no noso país. Pero se non for suficiente o argumento de estar a construir un parque eólico con muiños de 152 metros de altura nunha paraxe con tales características, incluída en plena rede Natura e, polo tanto, en contra das propias directrices e leis galegas que prohíben, como xa foi exposto, a construcción de novos parques eólicos en rede Natura, se non fora suficiente, atopámonos coa chapuza administrativa da súa tramitación. Agardemos que seña posible freala. É unha chapuza, dende logo, permitida, non só permitida, senón alentada por un goberno que está ao servizo das grandes empresas enerxéticas e non ao servizo dos beneficios para as comunidades. Parafraseando a conselleira, aquí non é nin que se protexan as árbores, nin os animais, nin a veciñanza. Non se escolle entre ningunha destas, simplemente se protexe as empresas. Simplemente. Só por falar dos últimos acontecementos, porque non hai tempo de desgranar toda a tramitación deste parque, falando xa desa modificación, a última das modificacións presentadas en 2018 por Fergo Galicia Vento, é curioso que nesta modificación, como xa foi exposto polo propoñente, non se incluíse o cambio de accesos, non. A empresa realizou de facto un cambio de accesos, iniciando obras en os permisos pertinentes da Dirección Xeral de Patrimonio nin da Consellería de Industria. En principio tamén foran obras sen licencia municipal, modificando o acceso ao parque. Que sucede? Que non incluíu unha modificación que presentou ante a Xunta, e modificación que o Consello da Xunta finalmente aprobou, porque significaría, isto sí, unha modificación substancial do proxecto. Isto obrigaría a ter un novo prazo de exposición pública, a alongar o procedemento e mesmo a posibilidade de que esa declaración de impacto ambiental, xa moi cuestionable esa declaración de impacto ambiental de 2005, que caducase, porque caduca en decembro deste ano. Así pois, atopámonos en a posibilidade de avaliar integralmente os impactos deste parque. Digo integralmente porque se segrega este proxecto entre o que é o parque en sí, a liña de alta tensión e logo tamén pois estes accesos. Isto non é dende logo algo exclusivo, desgraciadamente, da Serra do Iribio. É algo que é un modus operandi da tramitación de parques eólicos neste país. Así, dende xuño, atopámonos con que Fergo Galicia Vento está facendo accesos ao parque eólico por un lugar distinto donde tiña aprobado o proxecto, sen as autorizacións pertinentes, porque está nunha zona rede Natura, precisa autorización de medio ambiente, está nunha zona que afecta a un BIC como Camiño de Santiago, precisa autorización da Dirección Xeral de Patrimonio. Entendemos que a Xunta, pois, a posteriori concederá, se non concedeu xa estes permisos, e aquí, pois, todo seguirá igual. E máis, é que o Consello da Xunta aprobou esta modificación, fixa pública o 14 de agosto, aprobou no 27 de xuño, creo recordar, pero sen que tivéramos constancia públicamente dese acordo na relación de acordos do Consello da Xunta. E aprobouna sen que consten nese expediente, ou polo menos non nos consta, se a empresa fixo chegar os documentos que a propia Xunta lle pediu, tanto documentos da Dirección Xeral de Patrimonio, como un informe arqueolóxico, como documentos de medio ambiente. En fin, todo unha chapuza administrativa a maior gloria, pois, dunha empresa enerxética. E por engadir elementos ou unha ironía macabra, agora a Xunta promove a declaración como reserva de biosfera da Ribeira Sacra, o Courel e a Serra do Iribio, algo que é totalmente incompatible cun parque eólico, non só en rede Natura, en lugar de interese remate, comunitario, en zona de especial conservación, en fin, que defendemos os intereses da veciñanza e da plataforma Salvemos o Iribio fronte aos intereses moitas das gracias. Empresas depredadoras. Moitas gracias, señor Vázquez Verao. Polo Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia, ten a palabra a señora Vilán Loreto.